As imaxes que están a ver é o que sofren 9 nenos e nenas da rúa Bouciña de Arriba cada vez que chove. Os pequenos teñen que agardar o bus que os leva á escola do Piñeiriño nunha zona na que non dispoñen de marquesiñas. Os nenos chegan á escola totalmente mollados. Pero son 9 nenos, que non é un, que se fora un é igual, ten o mesmo dereito, pero son 9 nenos que van ao colegio, e isto é de vergonza ver como eu xa mañán, por exemplo, como tiñan que estar aquí esperando o autobús e montando para o autobús, empapados, que xa nos daba non sei que mandalos. E detrás do autobús, tan pronto chegaron ao colegio, xa nos chamaron os profesores para irlos a cambiar, que estaban de cintura para baixo empapados. Os veciños da zona están fartos de que os seus fillos cheguen á escola empapados e levan máis dun ano reclamando ao Concello que instale unha marquesiña na zona. E levamos máis dun ano solicitando unha marquesina para refugiarse neste tempo. A primeira contestación que tuvo a miña muller do escrito que fixo é que non había sitio para poñela. Despois lle mando un segundo escrito cas fotografías que perfectamente se ve que hai sitio para poñela e nin lle contestan xa. Fixemos outro escrito máis personalmente ali e siguen pasando do tema. Outra das súas reivindicacións é que se canalicen as augas que baixan pola rúa Bouciña de Arriba. Claro, o tema, nós pedimos unha marquesina para que eles se refugien, pero o que tamén pedimos é que canalicen a agua toda que ven, porque ven a agua dai de arriba, e isto é un mar, non se pode andar pola carretera. E nos pedimos que canalicen esa agua, que fagan o que vexan eles conveniente, pero teñen que canalizala, despois que nos señalicen tamén en conforme hai unha parada de autobús e que poñan algúns obstáculos para os coches, porque os coches pasan por aquí a unha velocidade tremenda. A veciñanza pide ao Concello que responda aos seus escritos e que comprobe que hai espazo de abondo na zona para instalar a marquesiña. Advirten que se conformarían coas vellas marquesiñas retiradas doutras zonas como da contorna de Fexdega.